Buenos días. Son as breves palabras para iniciar esta nova sesión, que é a última, dedicada ao estudo de Rosalía de Castro. Neste caso, como sabedes, os que asististes con regularidade a estes encontros, cada sesión estivo dedicada a un aspecto ou unha parcela da obra e do perfil de Rosalía de Castro. Neste caso, esta sesión ten un punto de balance tamén e de análise de cada de perspectiva cara ao futuro. Rosalía, á luz dos novos paradigmas críticos, foi, como todas as anteriores, pois organizada por unha comisión que xa coñecedes, aínda que neste cada sesión ten un responsable un pouco máis específico. Neste caso foi Elena González. Eu, como é a última, xa aproveito para decir máis unha vez que lle agradezo moito á comisión o traballo que fixo neste punto, naturalmente tamén a todos os intervinentes, nomeadamente os que hoxe interveñen e os que intervino no pasado. Espero que, sin a dimensión que tivo o primeiro Congreso Internacional celebrado xa no ano 85 baixo o pabellón do Consello da Cultura e coa Universidade de Santiago, daquela altura única Universidade de Galicia, que marcou, creo que, un punto de inflexión nos estudos rosalianos. Este non tivo esa dimensión, pero espero que no futuro, cando se dé conocer as actas, se dispoña de toda esta información, pois sirva tamén de un novo marco de referencia para o coñecemento da Rosalía de Castro, que é a nosa figura auroral, fundacional, e todo o que se xa leva dito neste ano. Ainda nos queda moito por decir, porque, como xa anunciei noutros momentos, nós seguiremos insistindo en divulgar a figura da Rosalía. Na segunda metade do ano faremoslo fora de Galicia, en algúns outros lugares de Madrid, Barcelona e probablemente tamén fora de España, de modo que creemos que Rosalía non só é un referente para nós, sino que tamén é un referente dos demais para nos ver, para nos entender, para nos identificar. Neste sentido, creo que é unha embaixadora extraordinariamente eficaz, valiosa, e espero que dure moito tempo esta posibilidade de poder facer de Rosalía esta sorte de expresión simbiótica e elegante do que é Galicia. Eu pregarei a Elena, se quixer dicir algunhas palabras, e depois xa empezamos co importante que son as conferencias e mesas redondas que se farán hoxe. Elena? Ben, bos días. En primeiro lugar, moitas grazas ao Consello da Cultura por levar adiante esta proposta de relectura e axitación da obra, da figura e da significación de Rosalía de Castro. E grazas a todas e a todos vos por virdes aquí a esta última sesión e tamén a quen nos vei por streaming. Eu que vi moitas sesións por ali, sei que hai moita xente que nos ve, que nos sente do outro lado da cámara. A sesión de hoxe, en realidade, non é a porta de peche desta parte do Congreso, pero en realidade é unha porta de apertura para lermos, a partir de agora, Rosalía con novas ferramentas. Este é o propósito. En realidade, a relectura, a revisión, o cambio de lugar para ler a Rosalía xa se veu facendo ao longo das sesións anteriores, pero de alguna maneira este é o punto fundamental da sesión de hoxe. Por unha banda, teremos como conferenciante que abrirá a sesión a Francisco Rodríguez, que nos vai explicar a súa visión á luz das súas últimas achegas, onde ten feito algunhas contribucións realmente relevantes. Logo falaremos dunha das mesas que eu agardo con máis interese, porque cada quen lé desde o seu lugar, que é a Rosalía á luz do pensamento feminista, que creo que tamén é unha boa oportunidade para repensarmos o debate feminista e, en realidade, tamén o debate sobre o xénero e a sexualidade xoxe.
Logo, outro dos pola tarde, abriremos cunha sesión de Xosé Manuel Núñez Seixas sobre Rosalía e a emigración, que é este tema que sempre nos acompaña e que nos tempos actuais, ademais, é extraordinariamente vixente. Rematamos cunha mesa que pode parecer moi metodolóxica, moi universitaria, moi incluso restringida, pero non o é, porque é a que nos deixará aberto Cantares Gallegos con novas perspectivas para a análise, e a mesa que, de alguma maneira, nos deixará aberta de novo a obra de Rosalía. En fin, que gocen da sesión. Muy ben, pues moitas gracias. Deixamos a cousa así, só brevemente, porque os principios, chamar os finais, deben ser breves, de modo que xa vamos empezar coa conferencia do profesor Francisco Rodríguez.